Boa noite, señoras e señores, benvidos, benvidas un venres máis ás Puntes. Hoxe tempo para repasar toda a actualidade destes últimos 7 días e comezamos en clave plenaria, porque precisamente inaugurábamos semana con sesión de carácter extraordinario onde se abordaba esa cesión do contrato da piscina municipal. A empresa Ideas de Bolina vaise facer cargo das instalacións da piscina municipal tras a modificación do contrato que o Concello das Pontes tiña como adxudicatario inicial deste servizo, Serviplus Total. Así as cousas, nun pleno extraordinario celebrado pasado luns e cos votos a favor de PSOE e Partido Popular e a oposición do Bloque Nacionalista Galego, aprobábase a cesión deste contrato de xestión. Dende o Goberno Municipal aseguran que a empresa que pasa a facerse cargo deste contrato xa ten experiencia en xestión de instalacións semellantes, como é o caso do Concello de Melide, Muras ou Aquapar de Cerceda. Dende a oposición solicitaron ao Concello que a nova adxudicataria asuma as débedas salariais que tiña a anterior xestora cos traballadores e que tamén se faga un seguimento exhaustivo para comprobar que se cumpren os pregos do contrato en vigor. E tamén temos hoxe que falar de obras, porque o alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, xunto co edil Roberto Rivera, estiveron visitando varios dos proxectos xa en proceso por distintos puntos non só do casco urbano, senón tamén do rural. Estiveron en Goente, no barrio da Madalena e tamén na zona bella. O alcalde das Pontes xunto co edil de obras visitaron a pasada semana 3 dos proxectos agora mesmo en execución da man do Plan de Obras e Servizos financiado pola Deputación da Coruña en os que se están a investir máis de 550.000 euros. Valentín González Formoso e Roberto Rivera comprobaron in situ a evolución do proxecto da pista polideportiva da Madalena, licitado en 182.000 euros, e que permitirá mellorar a funcionalidade, seguridade, eficiencia enerxética e sustentabilidade deste espazo. De feito, esta nova pista multideporte servirá para a práctica de fútbol, básquet e tamén balonmán, ao que se sumará a renovación da súa contorna con novo mobiliario urbano, zonas axardinadas e novos itinerarios peonís. A semade, alcalde concelleiro tamén se desplazaron ata a Rúa da Balsa, onde a empresa Ambientum está a cometer as obras de renovación de pavimento e servizos e que afectarán a Rúa Real cunha inversión de 220.000 euros. Con respecto a este proxecto, tamén se vai incluir unha mellora sustancial na ponte do río Chamoselo e que contará con novas barandas de aceiro galvanizado e pintado. A visita remataba en Goente, onde se están a cometer os traballos de mellora de servizos e pavimentos na marxe dereita da AC564 entre os puntos 17.200 e 17.800. Neste caso, a inversión ascende a 150.000 euros e permitirá mellorar os servizos de iluminación, saneamento e recollida de augas pluviais, ademais de instalar novas beirarrúas, mobiliario urbano e a sinalización vertical e horizontal correspondente. E de obras xa en marcha a outras que se van precisamente iniciar en breve porque o Concello pende aprobar a licitación dunha nova inversión, neste caso para mellorar os vieiros tanto no Pobo das Veigas como na Rúa da Parto Bazán. O Concello daba luz verde o pasado martes ao expedente de licitación para a mellora do firme na Avenida das Veigas e na Rúa Pardo Bazán. Estas dúas actuacións van supoñer un desembolso de 79.421 euros con cargo á Deputación da Coruña e incluirán a rehabilitación superficial e estructural dos viarios co obxectivo de garantir unha circulación máis segura, cómoda e eficiente tanto para vehículos como para peóns. Con respecto ao proxecto, este inclúe dende tarefas de limpeza e preparación das marxes, fresado do firme deteriorado, regularización de zonas deformadas, reparación de fochancas con mestura bituminosa e incluso a instalación dunha nova capa de aglomerado asfáltico en quente, ademais da renovación da sinalización horizontal para unha mellor organización do tránsito. Da man destas obras, a fin do Goberno Municipal pasa por mellorar a seguridade na zona, a vida útil destes viarios e tamén lograr unha mellora estética e funcional destas dúas rúas. Imos con outro dos asuntos máis relevantes destes últimos días porque novamente traballadores e traballadoras de INSA volvían saír á rúa para reclamar que a dirección da empresa retirase ese expediente de regulación de emprego que pretende aplicar e co que vai dar punto final á actividade da factoría de artes gráficas aquí na nosa vila. A iniciativa vai afectar a máis dun cento de traballadores e traballadoras. A complicada situación que están a vivir os empregados e empregadas de INSA Print non é allea ao Goberno Municipal. De feito, a pasada semana, a concelleira Ana Pena recibía o Comité da Empresa de Artes Gráficas na propia Casa do Concello, e onde tamén se concentraron empregados da factoría afincada en Penapurreira. A Dil de Industria e Emprego ofreceu o respaldo do Concello das Pontes aos empregados e empregadas ante unha situación que, segundo apuntou, se vía vir, pero non nun espazo de tempo tan curto. A primeira tenente de alcalde adiantaba que o Executivo local estará aí en todo o que sexa posible, o igual que acontecía hai ano e medio, a carón dos traballadores e traballadoras para lograr unhas compensacións xustas. Creo que todos sabíais y sabíamos que esto se iba a dar en algún momento. La verdad,
fue mucho más rápido de lo que se esperaba. Bueno, sabemos por lo que nos fueron comentando algunos miembros del comité y algunos de los trabajadores, pues qué es lo que plantea la empresa inicialmente, ¿no? Ahora pues queda esa negociación que comentabais. Hoy, bueno, no está el alcalde porque esto fue un poco imprevisto. Por supuesto que nosotros tenéis las puertas abiertas, nos sentaremos ahora, nos trasladáis pues cuál es la situación, las peticiones que queráis. Simplemente, bueno, deciros a todos que en la medida de lo que podamos, que es poco desde el concello, porque al final, pues bueno, las competencias en materia de ayudas, en materia de otras situaciones, pues no dependen de las administraciones locales, ¿no? Pero bueno, que como en la anterior ocasión, en lo que podamos, vamos a estar acompañándoos en aquellas reivindicaciones que sean justas para bueno, intentar solventar esta situación de la forma menos mala posible para todos, ¿vale? Neste encontro, o Comité de Empresa chegou á concelleira a actual situación cun ere de extinción co que Insa Print despedirá os 102 traballadores cos que conta actualmente, unha medida que chega 15 meses despois doutro expediente de regulación que supuxo o despedimento de 120 traballadores. Dende os sindicatos apuntan que o único que busca a Insa é dar un pelotazo empresarial e que os fundamentos que están a esgrimir para xustificar o ere deberían ser nulos, xa que no acordo da ano e medio e Insa se comprometía a seguir operando ata decembro de 2026, o que se vai incumprir con esta nova decisión. Tal e como apuntaron os representantes sindicais, foi a empresa que perdeu conscientemente diferentes contratos porque non lle interesaba manter o negocio activo e o único que pretende é cambiar de actividade e especular coas naves e terreos que ocupan. Asemais, os representantes sindicais tamén denuncian que a Insa o que busca é un peche escalonado ata abril de 2026 e incluso propón non facer efectivas as indemnizacións ata marzo do vindeiro ano alegando falla de liquidez. Este mesmo martes arrancaba o período de consultas que se prolongará ata o día 17 de xullo como máximo. Na mentras, dende a representación dos traballadores, anunciaron novas medidas de presión, ademais da solicitude de reunións urxentes co Concello e coas Consellerías de Emprego e Industria para facer fronte común en contra dunha decisión exclusivamente especulativa. Tamén lles temos que falar do Instituto Moncho Valcarce porque tras moitas peticións, concentracións e encontros, neste caso, a Xunta de Galicia ven de anunciar que vai redactar o proxecto de mellora da cuberta do pabillón polideportivo deste centro educativo. Un primeiro paso para mellorar estas instalacións, pero que ven, neste caso, impulsado da man de moitas concentracións e protestas por parte non só de alumnos e mestres, senón tamén de toda a comunidade pontesa. A Xunta de Galicia ten previsto encargar próximamente a redacción do proxecto para a sustitución da cuberta do pabillón do Instituto Moncho Valcarce. Así o comunicou a pasada semana a delegada territorial da Xunta en Ferrol, Martina Aneiros, nun encontro mantido coa dirección do centro educativo en a que tamén participaba o director territorial da Consellería de Educación, Indalecio Cabana. Aneiros explicou que a inversión ascenderá a 100.000 euros e que os traballos comezarán o ano que ven. Este anuncio chega despois de anos de protestas por parte da comunidade educativa do centro, dos pais e nais de alumnos e alumnas, da sociedade local e da propia administración municipal. De feito, hai uns días tiña lugar unha nova concentración diante do centro educativo para reclamar medidas e inversións urxentes non só ca fin de subsanar as deficiencias do polideportivo, senón tamén no propio edificio educativo, onde carecen de sistemas de calefacción ou aillamentos enerxéticamente efectivos. Estamos xa a pechar mes de xuño e, polo tanto, cerranse distintas actividades formativas. Dende os cursos de memoria impulsados no Centro de Información á Muller ata outro tipo de talleres e que repasamos na seguinte información. Ademais de pechar os cursos de belleza activa ou os talleres de relendo a vida, a pasada semana tamén se despedían ata o vindeiro outono os participantes do curso de memoria impulsado dende o Centro de Información á Muller e a Consellería de Benestar Social, en o que tomaron parte unha vintena de socias do colectivo María Madalena. Semana tras semana, dende o pasado mes de outubro e baixo os consellos de directrices da directora do CIM Macarrego, estas 20 alumnas estiveron a participar en sesións de escritura, lectura, cálculo ou comprensión lectora, e que sempre son todo un éxito, xa que moitas son as alumnas que repiten ano tras ano esta experiencia. De feito, os beneficios deste tipo de talleres están máis que comprobados, xa que da man de sinxelos exercizos, neste caso as alumnas puideron exercitar a súa memoria e o seu cerebro, o tempo que comparten experiencias, confidencias e diversión. O tradicional acto de entrega de diplomas estivo neste caso presidido pola propia Macarrego e tamén pola edil de Cultura Luna Tenreiro, que agradecía a gran participación un ano máis nunha actividade que tras a súa posta en marcha no 2012 segue a ser todo un atractivo da programación para as integrantes do colectivo María Madalena.
e do curso de Memoria da Asociación María Madalena a outros cursos, neste caso impulsados dende a Concellería de Benestar Social que dirixe Tania Pardo, porque tamén Vellez Activa despídese ata o vindeiro ano. O programa Vellez Activa 2025 despedíase a pasada semana. Iso sí, tan só ata vindeira primavera. 85 persoas das asociacións do Paraño, Chamuselo, Lembranza da Vila, Goente, As Campeiras, Marraxón e Madalena tomaron parte nas distintas actividades semanais que se desenvolveron no último trimestre e coas que dende a Concellería que dirixe Tania Pardo traballaron coa fin de mellorar e enriquecer a súa calidade de vida mediante o fomento de hábitos de vida saudables e promovendo a participación social para evitar o deterioro físico e cognitivo, ademais do illamento e a exclusión social. Así as cousas, a pasada semana, os colectivos das Campeiras e Marraxón pechaban a rolda de clausuras deste programa da manda tradicional entrega de diplomas por parte da edil Tania Pardo, o que seguía unha merenda de clausura e, por suposto, a intención de repetir a experiencia a vindeira primavera. Agora toca descanso, pero xa coa ollada posta no ano que ven, porque Envellecemento Activo repetirá con novas actividades dirixidas a adestrar corpo e mente dos alumnos e alumnas e a traballar aspectos como a motricidade, o mantemento da autonomía, a prevención de caídas, a memoria, a atención, a linguaxe ou o cálculo. Máis actividades, neste caso, Relendo a Vida, o programa dedicado a chegar a lectura ás mulleres da Vila maiores de 55 anos e que se poñía en marcha da man do CIN e da Biblioteca Municipal Ribera Rouco. A pasada semana celebraban o seu acto de clausura. Novamente apostaban por unha saída cultural que levaba as participantes ata a cidade da Coruña. O programa de lectura para mulleres maiores de 55 anos Relendo a Vida pechaba tamén curso hai uns días. E nada mellor que da man dunha saída cultural na que tomaron parte máis dunha vintena das mulleres que ao longo destes meses participaron nas distintas reunións e encontros deste particular clube de lectura. Da man do Centro de Información a Muller e a Biblioteca Ribera Rouco, co respaldo das Concellerías de Cultura e Benestar Social, a semana pasada tocaba cambiar os textos e os libros por unha interesante saída á cidade da Coruña. Así, durante a mañá, as lectoras de Relendo a Vida puideron visitar puntos de interese da cidade herculina, como a Zona Bella ou o seu Peirao, e até houbo tempo para desfrutar dun sabroso xantar. A Edil de Cultura, Ana Tenreiro, tamén se sumaba a actividade xunto con dúas das súas impulsoras, a directora do CIN Macarrego e a bibliotecaria Anabel Alonso, e que foi o fin de curso perfecto para agora descansar e volver no outono con novas forzas e novas temáticas sobre as que ler e debater e que serán do máis interesantes. E toca falar de festa, neste caso a do San Xoán, coa que inaugurábamos esta semana. Da man da 7ª edición da Noite Meiga, novamente, o Departamento Municipal de Cultura quixo conmemorar a noite máis curta do ano e que contou cunha gran afluencia de público e con moitísimas actividades do máis entretidas. Música, unhas sabrosas sardiñas e moita diversión para público de todas as cidades e, por suposto, as fogueiras do San Xoán protagonizaban esta xornada. As Pontes volvía a sumarse ás celebracións da noite máis curta do ano, o pasado luns, e que tocaba recibir o solsticio de verán coa celebración da 7ª Noite Meiga que novamente ideaba o Departamento Municipal de Cultura. Unha convocatoria xa consolidada na programación local de cada mes de xuño que volvía a rubricar un novo éxito neste 2025. De feito, pola canle cuarta, estes días atrás, aínda queda algún que outro recordo da gran festa vivida na noite do luns, coas típicas cinzas e madeira queimada propias de cada 23 de xuño, remoles da noite máis curta do ano e que centos de veciños e veciñas das Pontes de todas as cidades non se quixeron perder. Novamente, o programa da xornada incluiu actividades tanto para o público máis pequeno como para os adultos, con obradoiros de caracterización e maquillaxe, pompas de xabrón e un espectáculo de teatro musicado para as crianzas máis novas. Soy así, no me miro en el espejo, soy así.
E para aqueles os que se lles abría o apetito, nada mellor que unha sardiñada a prezos do máis populares que permitiu a veciños e visitantes poñer esa saborosa nota tan típica desta noite de San Xoán. Por suposto, non podía faltar a música, neste caso cos pontevedreses La Banda de Ayer, en repertorio ategado de sons do pop e do rock máis coñecido dos anos 80 e 90, como Elton John ou Bruce Springsteen. Por suposto, coa medianoite tocaba a sesión de fogos de artificio, tamén prender a cacharela xigante coa que se daba a benvida ao 24 de xuño e coa que arrincaba o segundo e definitivo pase de La Banda de Ayer co que se prolongaba a festa do San Xoán ata ben entrada a madrugada. Seguimos a falar de música, neste caso música e baile, porque esta mesma tarde arrincaban os festivais de clausura das escolas municipais de danza clásica e baile moderno. Foi da man dos alumnos e alumnas de menor idade e xa mañá temos dous novos pases, neste caso co Cidade de Jotam do Joker, que van protagonizar os alumnos e alumnas xa de adultos. A Escola Municipal de Baile Moderno e Danza Clásica volve despedir esta fin de semana por todo o alto o seu curso 2024-2025 e que, como xa nos teñan acostumados os alumnos e alumnas de Jaime Pablo Díaz e como quedaba demostrado esta mesma tarde, novamente puxeron o broche de ouro atempada cun festival por todo o alto. Nesta ocasión, a homenaxe musical foi a unha personaxe desas de cómic e de cine, tan odiada como querida como é o Joker. De aí o título da montaxe, Jotam, a cidade do Joker, e onde os diferentes grupos de baile foron dando vida aos grupos de habitantes que se atopan na mítica cidade que cada noite trata de salvar o mítico Batman. Hoxe, os primeiros en pisar o escenario da lobby foron os máis pequenos e xa mañá en dobre función será posible ver os progresos dos alumnos e alumnas de máis idade. Así as cousas, para mañá no lobby contaremos con dous novos pases deste espectáculo, ás 6 e ás 8:30, e como sempre con entradas xa esgotadas para esta función que de seguro volverá a deixar abrallado o público pontés. Imos tamén ata o Conservatorio de Música, porque nestes días tivemos varios concertos impulsados dende este centro, dende o seu Percupasión ata concertos de fin de grao ou incluso un concerto de rock no propio patio do Conservatorio. Como non podía ser outro xeito, o Conservatorio das Pontes pechou o curso 24-25 da man do que mellor saben facer os seus alumnos e alumnas, é dicir, diferentes concertos e audicións que durante a pasada semana tamén estes días lograron reunir a público de todas as cidades. Xéneros de todo tipo con instrumentos de percusión, vento metal ou vento madeira formaron parte das tres citas que toca repasar hoxe. Comezamos coa modalidade de percusión que dirixe o mestre Ignacio Sanz, porque o pasado día 19 ofreceu un concerto do máis particular e baixo o título de Percupasión.
Ao día seguinte tocaba recital de fin de grau dun dos alumnos da modalidade de saxo. Falamos de Mateo García, alumno de Roosevelt Bouza, e que pechaba por todo alto a súa etapa formativa no Centro Pontés. E como fin de festa, tocaba desfrutar o pasado luns no propio conservatorio dun concerto deses que marcan época. Falamos do Rockservatorio, con pezas clásicas do xénero e que alumnos, docentes e tamén público en xeral desfrutou no propio patio do centro educativo.
E máis cousas, porque hoxe tamén viaxamos ata o Liceo Recreativo e Artístico. Alí a Unidade Pastoral de Cáritas volvía a desenvolver un novo café solidario, terceira edición desta convocatoria, coa que se buscaba novamente recadar fondos para as distintas actividades que se desenvolven ao longo do ano. A Solidaridade volvió a tomar as instalacións do Liceo Recreativo e Artístico a pasada semana, damando unha nova edición do Café Concerto Solidario organizado por terceiro ano consecutivo por Cáritas Parroquial e a Unidade Pastoral de Santa María das Pontes. A xornada rubricaba un éxito rotundo de participación e arrincou damando unha merenda integrada por postres típicos de países como Marrocos, Pakistán, Senegal ou Rumanía, ao que se sumaron tés e cafés de puntos como Colombia ou Perú. A isto houbo que engadir a presentación dun recetario nómada, unha trintena de receitas de diferentes países do mundo, elaboradas dentro do taller de cociña de Cáritas, e que serviu para que as participantes aprendesen vocabulario en castelán ao tempo tamén que se integraban socialmente e coñecían novas amigas e amigos. Empezamos a pensar cómo pueden aprender mis alumnas en base a la cocina. Y bueno, pues hicimos que el aula fuera un sitio de cocina. ¿Y cómo hicimos? Pues cada día mis chicas me traían una receta. Sé que no nos comunicábamos mucho, porque a veces no nos entendíamos mucho, pero nos íbamos entendiendo. Entonces, además de comida marroquí, teníamos comida senegalesa, teníamos comida pakistaní, rumana, y le fuimos dando forma poquito a poco. Entonces eso, en cada clase teníamos pues vocabulario de recetas, de utensilios de cocina, etc. Bien, ¿y qué es nómada? Así que nada, le empezamos a dar forma poquito a poquito a nómada y fuimos haciéndolo pues temático. Bueno, empezamos por aquí y empezamos con las recetas de Marruecos. Hay sobre 7 recetas de cada país. Empezamos con Marruecos, después seguimos con, si no me acuerdo mal, con Senegal, con Pakistán y con Rumanía. Bien, entonces pues nada, es un libro de recetas al uso, pero que nosotros no nos pararíamos a mirar estas recetas si no tuviéramos un recetario, yo creo. Durante a convocatoria houve tempo para participar en sorteos ou incluso facerse con algún artigo elaborado nos talleres de reciclaxe téxtil que organizan dende Cáritas, nun mercadillo que tamén serviu para recadar fondos cos que seguir a respaldar este tipo de obradoiros e tamén as actividades formativas que durante o inverno dirixe Cáritas. De feito, desta ampla actividade daba conta unha das traballadoras sociais de Cáritas Mondoñedo Ferrol, que apuntaba que ao longo deste último ano foi posible axudar a máis de 110 persoas grazas a diferentes cursos e programas. Un ano máis tamén a música tiña seu espazo, coa inestimable colaboura da Rondalla Vila das Pontes, que se sumou a esta convocatoria co que mellor sabe facer, as súas pezas musicais baixo a batuta do mestre Xurxo Iglesias. Buscar mi querer.
Máis dun 100 de persoas non se quixeron perder esta cita, que volvía a dar boa mostra da solidariedade dos veciños e veciñas das Pontes, en prol dunha boa causa. Unha convocatoria na que tamén se contou coa participación das concelleiras Tania Pardo e Lorena Tenreiro. E imosles agora a propoñer unha actividade máis entretida para o seu tempo libre, porque xa temos na Casa do Peso nova exposición. Trátase das Pontes Eléctrico, unha colección de acuarelas ideadas por Luis Torrente, en as que se rende homenaxe precisamente ao gran papel da central térmica das Pontes na evolución da nosa vila. Temos visto a nosa vila dende diferentes puntos de vista, dende os seus recunchos naturais máis emblemáticos ata o seu patrimonio histórico, sempre dende os ollos dos veciños e veciñas máis artistas que se animaron a plasmar a súa propia estampa do noso pobo. A eles e a elas agora súmase outro pontés, Luis Torrente Bellas, que dende esta mesma semana conta xa na Casa do Peso cunha colección de traballos nos que tamén nos amosa os segredos da nosa vila, pero dende outra perspectiva. É que as Pontes Eléctrico aglutina unha trintena de acuarelas con tinta en as que a central térmica é protagonista de cada unha das súas obras. Dende a rotopala, pasando polo ciclo combinado, o depósito das veigas, as torres de refrigeración, a piscina do lar ou as liñas do tendido eléctrico son algunhas das protagonistas desta colección de debuxos, iso sí, con permiso da cheminea, e que tamén podemos descubrir dende diferentes puntos do pobo, como a Praza do Carme ou entre as árbores de Senda de Calvo Sotelo, e ata facéndose un lugar tra a maxestuosa imaxe do Cinalobi. Unha curiosa forma de descubrir a gran relevancia non só industrial, senón tamén paisaxística desta gran infraestructura eléctrica, que é a térmica, e que durante décadas se encargou de abastecer de electricidade toda a península, e que tamén podemos desfrutar veciños e veciñas ata o vindeiro 24 de xullo gratuitamente, con tan só pasear polos corredores da Casa do Peso. Seguimos a falar de electricidade, neste caso de vehículos que se impulsan a través de enerxías limpas, porque o circuito das Pontes volvía a coller unha nova edición da carreira de vehículos eléctricos Green Power. Novamente, o equipo de Castro Daouz subíase ao podium. Os equipos EPF Racing Team 2 da Universidade da Coruña e o TT Racing Narón dos Institutos das Telleiras e Terra de Trasancos fixéronse cos primeiros postos nas modalidades F24 Plus e F24 respectivamente na segunda edición da carreira Green Power Galicia e que se celebrou a pasada semana no circuito de velocidade das Pontes. Unha decena de equipos das distintas provincias galegas e de Asturias tomaron parte nas dúas carreiras que tiveron lugar ao longo da xornada e que contaron co respaldo da Deputación da Coruña, o Concello das Pontes e a organización da Universidade da Coruña mediante a Escola Politécnica de Enxeñería de Ferrol. Sí. Vale, muchas gracias a los tres para facilitar el acceso a los jóvenes de Galicia a este proyecto. Es muy importante no solo que cada centro virtual quiera hacerlo, pero también hay el apoyo para la administración y la industria local, y muchas veces estamos con universidades también para que intenten desarrollar el talento de los jóvenes y motivarles a continuar sus estudios, no solo en ingeniería, pero también en financiación, empresariales, recursos humanos. O sea, es un proyecto para que los chavales con 9, 10, 11, 12, 14, 15 años de edad pueden ver lo que quieren hacer con su vida y poner a sus títulos de estudios superiores, pero con ganas. A carreira Green Power Galicia pois é para mí unha idea brillante, non? Porque non son combina o que é a tecnoloxía, o que é a enxeñería e a creatividade, senón que tamén busca pois o que falábamos antes, non? Pues cuidar o medio ambiente, pensar no futuro, pensar nas persoas que chegarán despois de nós, e tamén pues, ter un vehículo máis hostil, no? Que cando algún de nós va a comprar un
mercar un carro, pois é o que buscamos tamén, non? E todo iso está nas mans dos máis xóvenes, dos mozos, das mozas, e non só é un proxecto, unha idea, sino que o plasman nos vehículos que vamos ver hoxe competir, non? A quen fai posible esta iniciativa, que é a universidade, principalmente, e aos centros educativos, non? Os rapaces e rapazas que se implican, que son os verdadeiros protagonistas desta iniciativa, non? Ao final, se trata de que traballen en equipo, efectivamente, se trata sobre todo de que se responsabilicen dun proxecto dende o primeiro minuto, baixo o tutoraxe dos profesores e profesoras que dirixen o proxecto, e que aprendan que é imposible obter un bon resultado sin compromiso e sin implicación. Eu creo que é a mellor lección deste proxecto. Despois ten, lóxicamente, un componente tecnolóxico importante. Deixa de ser unha oportunidade para demostrar unha competencia sana entre os centros formativos que permite ir aplicando melloras nos vehículos ano tras ano, o interés pola investigación, o interés pola mellora da eficiencia dos vehículos. En definitiva, non se trata tanto de gañar, que tamén, que é un componente que move o mundo, non? É dicir, a competición pola victoria, pero sobre todo a victoria é cando se logra que un equipo se comprometa e que no día a día logre avances, disfrute con unha pequena innovación, teña a paciencia necesaria, aprenda a ter paciencia para lograr un resultado, e ao final de todo isto que se saque unha mellor sociedade, unhos rapaces e unhas rapazas máis preparados para afrontar retos tecnolóxicos e profesionais no seu eido laboral, cando saian á rúa, e todo isto se pode levar a cabo nun espazo único na provincia da Coruña como este circuito das Pontes, que ao final é o circuito provincial, donde calquer iniciativa é benvida, sempre está aberto, lóxicamente, para iniciativas como esta e como calquer outra que redunde nunha mellora da sociedade. A convocatoria tiña como obxectivo premiar eses vehículos eléctricos máis eficientes enerxéticamente e non os máis veloces, vehículos sostibles que os propios equipos construíron dende cero ou mediante un kit de iniciación. Así as cousas na modalidade F24 para participantes de entre 11 e 16 anos, o primeiro lugar foi para o TT Racing de Narón, seguido do prototipo do Instituto Concepción Arenal de Ferrol e do CIDER Carnarva, do Centro Peña Maior de Asturias. Na carreira F24 Plus, para participantes de entre 16 e 25 anos, tralo EPF Racing Team 2, chegaba o prototipo do equipo Castro Dauz Sport Team do Instituto Pontés Castro Dauz e o EPF Racing Team 1 da Universidade da Coruña. A SEMADE tamén se recoñeceu cun galardón o Best Engineer Car, que foi para o equipo de automoción Ferrolterra, mentras que o Best Engineer Kit Car e Best Bodywork foi para o IES O Ribeiro de Ribadavia e o Peña Maior de Asturias. E do mundo do motor, ímonos agora ata o mundo das bicicletas, porque o Lago das Pontes volvía a ser o escenario perfecto para unha nova convocatoria da carreira Mini BTT Vila das Pontes. Preto de 300 nenos e nenas de categorías de base tomaban parte nesta proba que organizaba novamente o Clube Terras do Eume. Novo éxito de convocatoria do Clube Terras do Eume da man da terceira edición da súa carreira Mini BTT Vila das Pontes, e que pasado domingo tivo a contorna do lago como escenario. Máis de 230 nenos e nenas tomaron parte nunha competición que se desenvolvía en diferentes categorías de base e xoves promesas, e onde en categoría Levin se adxudicaban Nicolás Villar, do Team Outeiro de Rei, e Aldara Gaciño, do Toxo PC. En categoría Benxamín, primeiro lugar para Sara Casal, do Compostelano Clube Ciclista, e en homes, o título pontés foi para Pepe Crespo, do Ribadumia Clube Ciclista. Nesta categoría tamén houbo deportistas locais, neste caso do Clube Ciclistas Pontes, e onde o mellor resultado foi o de Gael González, que remataba 21º. Unai Alonso foi 23º e tras del entraba Alejandro Buza. Xa no posto 34 remataba Gael Pellón, no 37 Martín Martínez, no 39 Tiago Manivesa e no posto 40 chegaba tamén pontés Iago Corral. Na proba Benxamín feminino, as pontesas Andrea López e Alicia Pico, as dúas do Clube Ciclistas Pontes, foron cuarta e sexta respectivamente. En infantil, Carmen Díaz do Triatlón Coruña e Mateo Rodríguez do Rosal lograban os mellores rexistros e en principiantes o trofeo pontés foi para Pedro Chapela do THC Bike na proba A e para Pablo Fuentes do Ribadumia na proba B, mentres que en féminas o mellor tempo marcaba o Lía Peón do Pollo Bike Club. En promesas na proba feminina a mellor foi Mara Lois do Cambre Clube Ciclista e en promesa masculina A o triunfo foi para Lucas Alvariñas do Pollo Bike Club, mentras que o pontés Bruno Adega remataba na 29ª praza e xa en promesas
Zonas B, o primeiro lugar foi para o compostelán Izan Ábalo. En clave local, Mateo Fernández foi 16º, Martín Piñón 18º e Lucas Bermúdez atravesaba a liña de meta na 19ª posición. E de citas que tivemos a pasada semana, a unha que chega mañá mesmo e tamén o domingo, porque o circuito de Cars volverá a estar tomado neste caso polas motocicletas. Nova edición da Copa Dani Rivas de motociclismo da que poderemos desfrutar ao longo de toda a fin de semana. Fin de semana na que a velocidade sobre as dúas rodas vai volver tomar o circuito das Pontes, porque regresa o Campeonato Galego a Nosa Vila e será da man da Copa Dani Rivas en homenaxe ao piloto galego. Así, tanto mañá como a domingo vai ser posible desfrutar unha vez máis do motociclismo autonómico en estado puro, con máis dunha trintena de corredores e corredoras que competirán en categoría Scooter Pro, Clásicas, Super Series, Clásicas dos Tempos, Superbikes Master e Junior, SM65 Road, Minimotos 4.2 e 5.5, Mini GP 110, 160 e Mini GP 190. Xa mañá teremos os primeiros adestramentos da fin de semana durante toda a xornada e o domingo darase paso aos adestramentos cronometrados e as dúas mangas oficiais de onde sairán os gañadores de cada unha das categorías. A entrega de premios terá lugar unha vez rematen as diferentes mangas da xornada. Pois coa información deportiva pechamos este As Pontes. Hoxe, como sempre, regresamos o venres que ven. Novamente daremoslle unha volta a todas as noticias que teremos ao longo dos vindeiros días aquí en As Pontes, na súa zona de influencia. Desfruten desta semana e vémonos o venres.